Boas tardes a todos. Creo que falta o señor Velo. Vamos a dar o marxe de 5 minutos. Sí, vale. Por favor, pode falar alguén para ver que escoita. Ahora sí que creo que xa estamos todos. Entonces, bueno, vamos a dar inicio ao pleno extraordinario en primeira convocatoria o 3 de febreiro do ano 21 ás 20 horas. O primer punto do día é o expediente 597/21 dar conta da renuncia da concelleira doña María Luisa Collazo Tubío. Bueno, dar en público o agradecemento á compañeira María Luisa polo tempo traballado tanto en política social como medio ambiente e turismo, agradecerlle a labor que fixo tan intensa e tan boa que fixo durante toda esta temporada. Moi ben, pasamos ao punto número 2, expediente 5775/2020, subvención Plan Único Concellos pos-2021. Empezamos ca primeira ronda de intervencións. Señor Carlos Muñiz. Sí, vou esperar o segundo turno de intervención para justificar o sentido do noso voto. Vale, moitas gracias. Señor Velo, primer turno. Señor Velo, ten que pulsar... Señor Velo, sí, ahora. Que oi agora? Sí, en primer turno, quere falar? Sí. Sí, pois ten a palabra, señor Velo. Vamos a ver. Aquí convén saber que este plan ven da Diputación, non? Sí, efectivamente, sí. Bien, pois vou explicar, porque os ciudadanos seguramente quererán saber, porque son os que nos eligen, estaría ben que se les explicara isto como aparece. Os planes da Diputación veñen sempre, sea que están calculados por número de habitantes, especialmente planes do POS están destinados ao desarrollo rural, sobre todo os ayuntamientos que teñan rural. Por eso non se invierte nas ciudades. Eu vexo aquí que hai parte deste POS, que é o rural, empleado en vías que son da Diputación, como a carretera que vai a Cabo de Cruz, como outros puntos, unha retonda, que xa alguna vez houbera pretendido aí onde hai os únicos semáforos que quedan,
se había pretendido, se había chegado á conclusión que hai unha retonda, os que trailers non dan volta, non son capaces de dar volta. Como pasa naquela retonda, montan por encima, como pasa naquela retonda que hai frente a Ollaneda, na Avenida Constitución, frente a onde vivo eu, por ali. Vexo que os camións fan verdadeiras maniobras os trailers para poder dar ali a volta. En todo caso, isto, eu teño que dicir que había que gestionar da Diputación e da Xunta que fajan eles as aceras, que fajan eles a retonda, como se fixo cando eu estaba, e non estou dicindo máis do que eu facía, porque é moi fácil criticar, pero o mellor facerse non é outra cousa. Pois, por exemplo, todas as aceras de Puente Veloso, de Cespón, de Escarabote, e deso, pois, fixo entre a Xunta e os alumbrados públicos da Dirección General de Tráfico. Pero eso hai que traballalo. Non o van a entregar así como así. Eso hai que ir a buscarlo, gestionarlo, preparar proxectos. E aquí se están distraendo fondos que corresponden máis ben ao rural, para o mantemento de vías públicas do rural e outras obras, e ven sendo habitual que, como hai cartos no caixón, porque cartos hai, porque se está empleando en cousas, por unha parte se dice a xente que non hai cartos, por outra parte se están, por exemplo, unha asociación que lle estaban dando 30.000 euros, que xa é bastante, este ano se lle dan 30.000. E iso é unha das cousas que, vamos, que non é, porque ademais, eu non quero que se tiren os semáforos de aí. Se tiraron os da avenida ou da calle principal, que limitaban, poñese rojo cando se pasaba de 30 ou 40, como un Escarabote, xa hai tempo, e agora os únicos semáforos que quedan tamén se queren disparar, sacar, se queren sacar a día, de desfacer. Eu parece que teño unha mala suerte, porque todas as obras algunhas obras que se fixeron na miña época, por exemplo, a restauración de todos estes edificios que habían feito outros alcaldes. Todo isto do Concello. A remodelación. Unha remodelación, o proxecto, pero eso foi unha rasa total. O semáforo que había aí enfrente, Caixa de Aforros, o último que quedaba, tamén se arrancou. E así, todos sucesivamente, se foron arrancando a fonte que había na Cachada, se puxou outra encima, 80 millóns, non vai para nada, pero outro funcionaba. Unha que había pequena aquí na Avenida da Constitución, tamén foi a primeira do sur da provincia de Coruña, luminosa, pequena, pero moi pouca, tamén se abandonou, arrancouse. Tamén hai por exemplo, o monolito de Escarabote leva un medio arrancado, non se colocou aínda. O plan aí non conta. As aceras que son peligrosas na avenida, e non é que eu tivera que facer o pois, había que rascalo de Xunta, en Goiáns, e a carretera que vai para a Noia, e a Brazos, e por aí hai casas. Primeiro é facer aí as aceras antes de desfacer, as aceras do Paseo Marítimo, que están perfectos aínda, o Paseo Bonito, en Prejardín, antes de facer o paso, 200 e pico mil euros, o outro custou 80.000, da avenida do Praia Jardín, ali no Paseo Marítimo, está de seguir facendo eso, e deixou o goberno anterior, eu dixen que non tirar aí dinheiro, ese non é prioritario, esas aceras, nadie se queixou, pásase moi ben por eles, por rumbo, tamén hai 100.000, máis 204.000, a pasarela para Pazo de Goiás, que de momento non ten aplicación, ese distraense aí o pos. E, sin embargo, o Paseo Marítimo Coruña, co goberno anterior, fixo, ali a finca, o finado Alejandro Trasbache, pois a xente ten que chegar ali a saltar para baixo, para Braña, está sin terminar, todo ese tipo de cousas están quedando atrás. Por exemplo, a Casa do Mar de Cabo de Cruz. A Casa do Mar de Cabo de Cruz é do Concello de Boiro, pero hai que rescatala, porque terminou a concesión para que foi cedido o terreno na miña época, foi para dar servicio a cofradía. A cofradía xa ten outros sitios, hai que rescatala, está caendo. Por exemplo,
o Centro Social de Cabo de Cruz, de Mangas, ese centro está vertendo aguas, teñen cacharros postos, e toda esa cuestión. Aquí era tamén que distraer os cartos, estes do POS, se acaso aquí, que iso é unha prioridade que está chovendo dentro. Por exemplo, tamén os colegios. Os colegios é unha competencia, un mantenimento, é unha competencia de mantenimento, limpieza, poñer un cristal e tal, pero cando se trata de pagar centos de miles de euros, iso é a xunta. Pasa que hai que ir ali, checar ali, fazer os proxectos, pois eso, como no seu día, por exemplo, aquí, a travesía de Cabo de Cruz, que entre Zancos como de Mortos, era unha travesía, unha carretilla moi estreita, pois isto pagou íntegramente a Diputación, porque desde aquí se fixo o proxecto e se foi ali que o fixera. E hai outro proxecto, cando veo que o presidente da Diputación non o prometiu, de Saltiño a Iaberres, que vai salir a carretera que vai a Cabo a Banqueiro, non? Bueno, pois por aí pasan muchos coches, pero moi estreito. Pero veñan con funcionar o centro, bueno, xa se falou deso. Pero, sin embargo, vai a na medio, eu non vi un proxecto por ninguna parte. Eu que digo... Señor Velo, mire, vaya, por favor... Parecía máis... No. Ten un segundo turno, é que se leva bastante tempo. E, bueno, como a cousa non é nada interesante o que estou dicindo... Pero que compañeros que ten ainda o segundo turno, home. Sí, o segundo turno, pero a ver, eu quero dicir que os cartos hai que distraerlos donde corresponde, e os alcaldes, e o que sea, como facía eu, que non estou dicindo nada novo, o resto hai que reivindicar, a pelear por él, nunca está a librarle as costillas aos outros organismos. Temos que, isto, eu, desde logo, isto non é. Despois, por outra parte, hai de dicir unha cousa, nunca se fixou un proxecto, uns plans urbanísticos, señor alcalde, sobre todo ustedes, agora, que son 4, que pronto serán 5, pero 5 son poucos, non chegan para aprobar proxectos. Hai que falar con xente, e cos concejales en primeiro lugar. Perfecto. A ver que é o que ten, a evaluar cal é o máis prioritario. O que estou dicindo eu é o máis prioritario. E deso entendo algo, Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado? Sí? Ten a palabra, señora Dores. Hola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois certo é que hoxe traen ustedes a pleno pois unha proposta de plan de obras e servicios para executar neste ano, principios do ano que ven. É un plan que eu considero que, a pesar de que veña todos os anos, a pesar que sexa por número de habitantes, considero que é unha boa oportunidade para poñer os primeiros pasos para planificar o futuro de Boiro. Nese sentido, das propostas que se traen a este pleno, poderíamos entrar en cada unha delas por detalle, pero sí que me gustaría destacar 3, non, das que existen aí, non? E un pouco porque tamén teñen historia xa neste concello de vellas demandas veciñais que levan sin cubrir durante moito tempo, non? Unha delas é as beirarrúas de Cespón a Quinteiro, que é unha proposta que se trae aquí, algo polo que o noso grupo leva anos reivindicando de que era unha necesidade importantísima para o rural de Boiro, en concreto para os veciños e as veciñas de Cespón, e que pois leva paralizada esa actuación pois dende o ano 2010-2011. Podía coincidir co señor Velo que estaría ben que a Diputación Provincial acometera directamente cos recursos da Diputación Provincial esta actuación, pero o certo é que despois de tantos anos esa obra aínda non está executada por parte nin da Diputación Provincial nin do Concello. E os veciños e as veciñas xa están cansos de agardar a que se acometa esa actuación que é tan necesaria para a seguridade vial nesa zona do noso concello. Nós, como xa vos indicaba, levamos moito tempo demandando esa actuación, recollemos sinaturas na zona, foi un dos nosos compromisos electorais na pasada eleccións municipais
E creemos que é importante acometer esa actuación. Estaría ben que o fixera a Diputación Provincial, pero ao final os recursos públicos son de todos e aos veciños e as veciñas non lle podemos seguir dicindo que vayan a esperar a que os señores diputados e diputadas da Diputación Provincial se lembren do Concello de Boiro. É unha oportunidade esta para acometer esa actuación, é algo que están esperando e levan esperando moito tempo e, dende logo, aínda que podemos compartir co señor Velo que estaría ben que o fixera a Diputación Provincial, o certo é que levamos dende o ano 2010 que se acabaron as aceras dende Egito, dende a zona de Egito ata o Bodión e dende o Bodión ata Cespón, a Igrexa de San Roque quedou paralizada durante todos estes anos. Entón, benvido sexa se temos agora a oportunidade de acometer unha parte desa actuación. Tamén está a actuación en concreto no Colexio de Santa María do Castro, no Colexio de Cabo de Cruz, que tamén estaría ben que o comentara a Consellería de Educación, por suposto, pero o certo é que está toda a comunidade educativa reivindicando que se actúa dunha vez por todas nese colexio polos problemas de filtracións de humidades e de deficiencias que existen no centro. Entón, como tamén é unha dos compromisos que temos con eles, por suposto, tamén imos apoiar esa iniciativa. E o último proxecto que destaco, sin entrar en outros que hai, é o relativo á creación dunha rotonda na Avenida da Constitución. E vou destacar tamén porque tamén foi un dos nosos compromisos co goberno do Partido Socialista a hora de executar e investir ao novo goberno do PSOE en Boiro. Para nós era importante todo relacionado ca mobilidade urbana, o urbanismo no tocante á mobilidade urbana actual e do futuro vai encamiñada precisamente á eliminación de semáforos e a que sea o tráfico fluido e tamén, que tamén é moi importante, a peonalización das zonas máis urbanas, que podía ser, ao mellor existen o tema dos semáforos peonís, en canto a que poda ser no momento de necesitarse por non haber demasiado tráfico que poda limitar o acceso a tránsito peonil dos peatóns en determinados puntos, pero creemos que é algo importante a hora de facilitar o que é a mobilidade no propio casco urbano. Pero tamén somos conscientes, e en eso sí que tamén somos exixentes, en que esta actuación, en que consideramos que é importante e que encaixa perfectamente, porque evidentemente a Avenida da Constitución é unha vía urbana do Concello e, por tanto, competencia total e absoluta do propio Concello, pero entendemos que esa actuación, aínda que sexa importante, tamén debe ir paralela con desviar todo o tráfico pesado do casco urbano do noso Concello, en particular todo o tráfico que ten que circular para ir ao porto máis importante do noso Concello, que é o porto de Cabo de Cruz, e a toda a veciñanza que vive en Cabo de Cruz. Por iso creemos importante, e tamén faremos a proposta para os orzamentos municipais, que se diseñe a alternativa vial para poder desviar todo o tráfico pesado e facilitar que as veciños e as veciñas de Cabo de Cruz non teñan que transcurrir polo casco urbano de Boiro cando teñan que ir a outra parte ou conectarse coa autovía do Barbanza. Por iso tamén entendemos que non pode ser isto un paso único e aislado, senón que ten que ir paralelamente con outro tipo de dotacións, como tamén podemos observar como, en concreto, a carretera de Velles tamén necesita un reforzo importante para poder desviar todo o tráfico que circula por esa vía, que, como podemos observar, é necesario tamén cara ao desenvolvemento urbanístico do noso Concello e a creación de un vial, dun ramal que permita non ter que circular polo casco urbano de Boiro cando teñas que salir do municipio. Hai outras actuacións tamén no plan de obras e servicios que creemos que son razonables, que evidentemente os cartos dan sempre para o que dan, evidentemente poderíamos facer máis propostas, pero tendo en conta que hai actuacións que nós, como grupo,
quixemos que se levaran a cabo dentro desta legislatura, que levamos moitos anos loitando porque se execute, evidentemente non podemos facer outra cousa de facer un sí crítico, tendo en conta de que hai actuacións que quedan pendientes e que poderían executarse de outra forma, pero que polo menos non vamos a torpedear que este plan saia adiante pola posición do noso grupo. Moitas gracias. Señor Dr. Estorrado. Señor Raquel Suárez, si ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, dende o MNG tamén imos apoiar este plan. Entendemos que todas as propostas e as obras que se recollen nel son necesarias e importantes para o noso municipio. En canto a que se acometen en zonas de competencia da Deputación, non imos entrar neso. Os veciños pagan os impostos a todos os niveis, o que queren é que se cubran as súas necesidades, independentemente de quen finalmente acometa a actuación. A todo isto hai que dicir que o POS ven da Deputación, pero tamén dá a posibilidade de destinar unha partida a gasto corrente, como así se fai, e entón aplaudimos que se contemplen obras que son necesarias desde fai moito tempo, para que se ten mirado moitísimo o Bloque Nacionalista, que por fin vemos que van a ser unha realidade. Gustaríame destacar algunhas delas. Consideramos todas as que se recollen que son imprescindibles, pero unha bella demanda do BNG son as beirarrúas na avenida de Barraña, que calquera persoa que pase por aí ve que son unha necesidade. Levan anos en moi mal estado, nun estado lamentable. O seu arranxo clama ao ceo. Xa o solicitamos, ademais, na anterior legislatura, sabe o anterior goberno, que temos achacado que cambiaban outras beirarrúas do municipio en detrimento desas que realmente tiñan necesidade. Entón, consideramos que é unha boa proposta que se recolle no plan de obras e servicios. En canto ás melloras de seguridade viaria, a seguridade viaria en torno dos centros educativos, tanto de Espiñeira como de Valiño, tamén son unha necesidade. Temos presentado no pleno mocións para mellorar a seguridade viaria en todo o noso concello, e é moi importante. Ademais, no colexio, concretamente, no colexio de Valiño, toda a comunidade educativa leva tempo reclamando esas melloras que non se daban atendido, ao igual que a reparación da obra da fachada, que tamén se contempla neste POS. Precisamente foi o BNG quen lle solicitou ao goberno que por favor recollese esta obra que era tan necesaria no plan de obras e servicios, porque a comunidade educativa pasa o curso escolar con filtracións de auga e con bañeiras e capachos e caldeiros para recoller precisamente cando chove a auga que filtra para dentro a estrutura do edificio. Era unha necesidade. Precisamente, sabedes que presentamos unha moción ao pleno reclamando todas as melloras e todas as necesidades que presentaba o colexio de Valiño, e alegrámonos de que por fin se tiveran en conta, fose con recursos propios ou fose como é nesta ocasión a través do POS, e que se teñan en conta as necesidades deste centro. En canto aos proxectos, espero que cumplan realmente coas necesidades, sobre todo de seguridade viaria, e que non sexa un facer por facer, e que a hora de executalo, pois, cubra as necesidades reais que ten esa zona para a seguridade viaria e as que demanda realmente a comunidade educativa, que non sexa executar un proxecto no que dicimos facemos, pero despois non cumple coas necesidades que realmente presenta. Entón, estaremos pendentes de que se lle dé a cobertura ás necesidades reais que ten. Dicir tamén que este centro, o colexio de Valiño, presenta outras necesidades, precisaría outras obras, concretamente unha na zona do patio do colexio de infantil, e queremos dicir desde aquí que, aínda que se contemplen neste POS esas obras, pois que estaremos reclamando que se acometan as que necesita, que son moitas, para que ese colexio estea nunhas condicións dignas, e que seguiremos reclamando as súas demandas desde aquí, e que non porque agora se lle vayan a facer estas actuacións, pois que caia no olvido e non se lle vayan a ter en conta outras necesidades que ten o centro. Falamos xa do POS complementario e de todo, entendo que sí, porque falaron... Bueno, de todas formas, imos votar a favor
dos puntos que se recollen no POS, si ben é certo que hai unha obra na que o BNG non estábamos de acordo hai un tempo, que era a zona do Coído, que conectaba o Pazo de Goiáns coa zona daqui do Coroño, porque como Pazo non se estaba cometendo ningunha obra de mellora nel e non se vía unha necesidade esa obra, en tanto que no Concello sí que había outras que merecían ir antes, que eran prioritarias. Unha vez empezadas as obras e vendo que a rehabilitación do Pazo de Goiáns por fin vai a ser unha realidade, algo polo que sempre apostou tamén o BNG, entendemos que agora que sería un bo momento para aprobar tamén esa obra. En canto ás beirarrúas de Cespón, da zona de Cespón a Ferreiros, que dicir, está constatado na anterior legislatura. Presentamos por rexistro centos de firmas da veciñanza recollidas casa por casa polo BNG, registrámolas tanto no Concello e fixámolas chegar tamén así á Deputación, como é unha carretera dependente desa administración. Fai anos que son unha necesidade e, evidentemente, claro que vamos a apoiar un plan que recolle esa obra tan necesaria que, ademais, sabedes que fai moi poucos meses, precisamente o BNG presentou unha moción a pleno que foi aprobada por unanimidade polo arranxo das mesmas. Entón, é unha obra que todos estamos de acordo, que é prioritaria e que é necesario acometer canto antes, porque é unha obra tamén de seguridade viaria, así como de servicios para a veciñanza. No tempo que estamos tamén de crise sanitaria de COVID, a partir aos servicios sociales, do reforzo, a atención aos servicios sociais e reforzar eses recursos nesa área tamén nos parece prioritario e entón, por todas estas cousas, imos a apoiar este plan. Gracias. Moi ben, moitas gracias, Raquel. Ten a palabra o señor Ruiz. Sí, boas tardes a todos. Agradezco as palabras dos compañeros que me precederon, celebro e agradezo as súas palabras. Eu vou agora facer un pouco unha explicación deste amplio post-2021 que é a tarefa que me toca a levar a cabo. Un ano máis, da Deputación da Coruña se nos ofrece ao Concello unha chega das bases para poder participar en este plan de obras e servicios. Plan que este ano adica a cantidade total de recursos para os Concellos da Coruña de 64 millóns de euros, dos cales o noso Concello lle corresponde unha consigna de máis de 1.200.000 euros. Cabe recordar tamén, un ano máis, que estas achegas aos distintos Concellos da provincia da Coruña se fan en base a uns criterios obxectivos que igualan a todos os concellos en un reparto xusto e equitativo. E isto é así dende que un socialista, Valentín González Formoso, se fixo cargo da presidencia da Deputación da Coruña. Xa nos gustaría que dende outras administracións o reparto dos fondos públicos se realizase de igual xeito e todos optásemos en igualdade de condicións. Haberá que seguir loitando para acadalo. Mentras tanto, traemos no día de hoxe a proposta do Goberno para a súa aprobación e así poder participar en este post con unha relación de obras e de servicios que se propón formen parte do mesmo. Plan de obras e servicios que ven a significar unha importante fonte de financiamento nos últimos anos para todos os concellos. Este ano o noso non é a ser diferente. E gracias a este financiamento dos POS poderánse levar a cabo actuacións por todo o territorio municipal. Concretamente, se estima que con cargo a estes POS de anos anteriores se este financiando obras para este ano, durante este ano 2021, por máis de 1,5 millón de euros. Xa centrándonos na anualidade que nos toca 2021 e que traemos hoxe aquí para a súa aprobación, como dicíamos, alcanza este ano a cantidade de 1.217.599 euros se contamos tamén o aporte que fai o POS Plus adicional 1 para gastos sociais extraordinarios ao que facíamos antes referencia. Deste importe total, presentamos a seguinte partición. Para gasto corrente, adicar a cantidade de 359.754 euros, que é a cifra que se corresponde ca chega provincial 2021 dentro das bases. Nos últimos anos, viñase adicando xa unha partida do POS a gasto corrente, partida que este ano pasa de 341.000 euros no ano pasado a 359.000 cas seguintes liñas a subvencionar.
limpieza viaria, recollida de lixo e alumeado público. Outra partida é a dedicada, tal e como consta nas bases, á reducción de débeda con entidades financieras. Este ano esta cantidade pasa de 61.250 a 85.655, casi 25.000 euros máis, que se vai a destinar á reducción de unha das operacións contratadas ca entidade Banco Sabadell. Xa chegados aos proxectos de inversión, a cifra dedicada este ano chega aos 554.000 euros, cifra que aumenta en máis de 170.000 con respecto ao ano pasado e que se reparten nos seguintes proxectos. Na mellora da eficiencia enerxética do CIP Santa María do Castro, que xa se fixo referencia, unha obra que se pretende acometer, na que se pretende acometer a reforma total do edificio principal do Colexio de Bariño para tentar corrixir humedades e filtracións que presenta a fachada e tamén mellorar a súa eficiencia enerxética. Para iso, óptase por unha fachada de aislamento térmico tipo SATE, composto por uns paneis de poliestireno de 60 mm recoberto por unha capa de enfoscado e malla. É intención deste equipo de goberno, en próximas datas, bater unha xuntanza ca Delegación Provincial de Educación para solicitar que, xa que o Concello acomete esta importante obra de mantemento no centro de Baliño, que conta cun presuposto de máis de 120.000 euros, acometan eles, dende a Delegación Provincial, as obras na fachada do edificio de infantil, que tamén presenta serias deficiencias, e así completar a reforma integral das dúas edificacións educativas de Baliño. Outra das obras é a mellora nos pavimentos e servicios nos lugares de Carregueiros, en Cabo de Cruz, Currillo, en Boiro, a Mina en Escarabote e Loimar en Bealo, mellora de pavimentos por importe de máis de 150.000 euros para actuar nun total de máis de 16.000 metros cadrados. Evidentemente que temos moitas máis carreteras que mellorar, máis se cabe un ano como este, de tanta choiva, pero esta é a proposta que traemos para presentar en este pos. Outra das obras é a mellora da seguridade viaria nos centros de ensino de Espiñeira e o Castro. Xa o ano pasado, co pos do 2020, se comenzou un traballo de mellora da seguridade viaria nos centros de ensino, co proxecto que se acometerá este ano na Avenida de Compostela e no CEIP de Escarabote. Este ano continuamos proxectando mellores de seguridade nos centros de ensino, en este caso tocándolle tanto ao Colexio do Castro como ao de Espiñeira, que entendemos son os que máis necesitan de unha actuación urxente. Con esta actuación, o que se pretende acometer é a construción e a ampliación de beiras rúas accesibles, a mellora da iluminación, así como a instalación de pasos de peóns elevados con reductores de velocidade, obras que se presenta para a súa execución cun orzamento de máis de 100.000 euros. Outra obra a acometer con cargo a este pos é a mellora das beiras rúas do entronque na Avenida de Barraña que a Avenida de Constitución. Unha reparación moi necesaria que xa se viña contemplando anos atrás e que, en este caso, nos queremos modificar o proxecto inicial para, como xa se comentou, dotar de unha rotonda este entronque de vías e así poder eliminar os semáforos na Avenida de Constitución. Obra esta que presenta un orzamento de 132.000 euros e que contempla tamén a construción de un pequeno tramo de carril bici ata o entronque ca Rúa Vimieiro e a construción de pasos de peóns elevados. Por último, xa no capítulo de investimentos, con cargo ao pos deste ano 2021, propónse a mellora dos accesos e servicios na praia de Mañóns, ca renovación do pavimento asfáltico, construción de dúas sendas de pavimento compacto a ambos marxes da vía e canalizacións de pluviais para tentar eliminar a peligrosidade que presenta un dos marxes a día de hoxe. Esta última obra presenta un orzamento de máis de 42.000 euros. A suma de todas estas inversións fan, como decía, un total de 554.000 euros, máis de medio millón de euros con cargo a este pos 2021. Tamén indican as bases deste pos a necesidade de presentar uns proxectos chamados complementarios de alo menos o 50% do destinado ao pos 2021 no noso Concello. Si ben estes proxectos, e isto ten que quedar claro, non contan a día de hoxe con financiamento asegurado. Estes proxectos presentaránse á espera que ao longo do ano se podan ampliar, complementar o financiamento por parte da Deputación de Coruña para poder leválos a cabo, como se ten feito xa en anos anteriores. Os proxectos que este goberno propón son a senda Peonil, que unirá o Coído e os Muiños de Goiáns co Pazo de Goiáns, é un proxecto que pretende, como xa se ten dito en máis dunha ocasión, unir a finca co casco urbano, agora que se están facendo ali traballos de remodelación e de conservación do propio Pazo, e que se tuvo que retirarnos da súa execución en anos anteriores.
Tamén propoñemos o proxecto de construción das beirarrúas entre Cespón e Quinteiro por unha das marxes, proxecto que contempla construción de beirarrúas nun tramo de 1.500 metros, dotando esta de servicios de abastecemento de auga, saneamento, recollida de pluviais e nova iluminación. Obra esta moi demandada, de moi difícil execución pola carretera que todos coñecemos, pero na que temos posta moita ilusión a hora de poder levala a cabo. As liñas que acabo de indicar contemplan gasto corrente, inversión e reducción de débeda por máis de 1.550.000 euros. Como decía, o Plan de Obras e Servizo da Diputación da Coruña significa unha gran fonte de financiamento para os concellos de toda a provincia e para o noso en particular. Esta é a proposta, como digo, que traemos dentro do equipo de goberno que contempla obras en Boiro, en Lampón, en Bealo, en Cabo de Cruz, en Abanqueiro e en Cespón, a parte dos servicios que financia con cargo o gasto corrente e que se executan en todo o termo municipal. Necesita por parte dos membros do Pleno a súa aprobación para poder sacalo adiante e leválo a cabo. Por iso é o que solicitamos dentro do Goberno o voto favorable das distintas forzas políticas. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Segundo turno. Vale, moitas gracias. Vale, iniciamos o segundo turno. Ten a palabra o señor Carlos Muñiz. Hola, buenas tardes. Gracias, señor presidente. Bueno, en Ciudadanos celebramos ese criterio de ecuanimidade da Diputación ao que alude o señor Ruiz. Estamos seguros de que tamén con un criterio obxectivo pola súa parte. Bueno, falando de criterios, temos que decir que, inda resultando necesarias algunhas delas urxentes, as actuacións que se recollen neste post, sobre todo polo antigo da súa demanda, entendemos que destinar os fondos do Plan de Obras e Servicios da Diputación Provincial a obras en infraestructuras que non son competencia do Concello, parecenos que cando, ademais, pertencen en algúns casos, como, por exemplo, nas aceras que van desde Cespón ao Bodión, que son competencia da Diputación, parecenos que desperdiciar, ou que pon de manifiesto, desperdiciar fondos, recursos, non en sí pola necesidade da obra, porque é máis que evidente que esa obra ten unha demanda veciñal e un malestar detrás que está posto de manifesto en todas e cada unha das mocións que se levan presentado ao longo dos últimos anos. É evidente que é unha necesidade, pero tamén é evidente que o que pon de manifesto é que, ainda sendo un organismo afín políticamente ao goberno de Boiro, non se é capaz de captar inversión, investimento, para levar a cabo unha obra a que nos vemos obligados a cometer recurrindo aos fondos que poderían estar, que deberían estar destinados a outras actuacións para as que non hai máis competencia do propio Concello. Non podo deixar de decirlo así, o dixen no anterior post, e o vou a volver a decir en este, non podo entender cal é o criterio que prioriza unha obra como a do paseo ou a pasarela do Pazo de Goiáns antes que obras tan perentorias, urxentes, necesarias, tan importantes para a economía, para a sociedade e para os sectores económicos do noso Concello, como son o saneamento, e a estas alturas estemos pensando en facer unha pasarela para disfrutar de un paseo pola beira do río para visitar o Pazo de Goiáns e todo demais, que nos parece fenomenal, nos parece fantástico, que todo iso vaya adiante, pero creemos que ten que existir un criterio que priorice as obras que comprometen postos de traballo, que comprometen a economía, que comprometen o medio ambiente, en definitiva, o que supón
actuar con responsabilidade. É dicir, como é posible que se podan gastar 200.000 euros de un total de 1.200.000 en acometer esta obra, esta pasarela, cando Triñáns ten unha parte do seu núcleo sin saneamento, sin alcantarillado. Por non citar, antes o decía a compañeira Dores, pero a zona de Berres está sin aceras, está sin saneamento, non ten nin máis pouco unha mínima cuneta para circular un peón, pero bueno, poderíamos seguir así hasta mañán. É dicir, o criterio a hora de actuar máis como do mesmo xeito que decía o señor Velo, o espírito do POS é actuar nas zonas de ámbito rural para desenvolvelas, para tratar de poñelas pois un pouco a altura do que o núcleo urbano, o que estamos é desnaturalizando e estamos aplicando uns fondos que as propias parroquias teñen dereito a participar na súa decisión, estamos aplicándolos con un criterio que non respeta a prioridade, que non lle dá un criterio de importancia a hora de destinar uns fondos a unha cousa ou a outra. Bueno, a nós, por outra parte, non nos foi consultado en ningún momento o POS, logo, polo tanto, bueno, é certo que o goberno en minoría ten a mesma legitimidade que calquer goberno maioría absoluta, son perfectamente libres de definir e de decidir que, como, donde e cando, e nós tamén somos perfectamente libres de decidir o que facemos con o noso voto. Bueno, nós creemos que realmente non podemos estar en contra porque a que está caendo non podemos votar en contra de que se aprobe o POS, pero desde logo tampouco vamos a votar a favor. Xa está ben, só advertimos unha vez, dixemos que as decisións, máis cando se trata de un goberno que está tendo problemas evidentes para sacar adiante a xestión no día a día, en lugar de apoiarse nas outras forzas políticas e pedir pois consenso á hora de tomar decisións no ámbito dos investimentos, pois, bueno, un goberno Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Bueno, parecenos perfecto. Agora ben, as aritméticas, ás veces, non sempre dan. Desde logo, nós non estamos de acordo con esta maneira de xestionar, non estamos de acordo con que bueno, pois que se actúe con certa non quería decir a palabra prepotencia, pero non sei, ir de sobrados, non conocer as limitacións ou non reconocelas, me parece, e xa non vou a decir as limitacións no ámbito particular de cada un, sino as limitacións que como equipo, por número, se poden presentar por parte do goberno e que, de feito, xo noso punto de vista, se presenta. En definitiva, insistimos, creemos que o camiño é o da negociación, o consenso, o da busca das ideas por parte de todas as forzas políticas de decisións colexiadas de maneira que, independentemente de que quen goberna sea o PSOE e teñan a última palabra, as cousas se fagan con un interés común buscando apoios na maior parte do arco da corporación municipal. Entendemos que non se está a facer así e para nós, desde logo, é un erro importante e está lastrando en boa medida o desenvolvemento de Boiro. Nada máis que decir. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muñiz. Ten a palabra o señor Velo, ¿sí? Segundo turno. Ten que pulsar, señor Velo. Sí. Sí, oye. Sí. Sí, se escoitaba, ten que volver a pulsar, señor Velo. Ahora xa se lle escoita. Claro. Ten a palabra. Bueno, eu respeto o dereito de desafialo para min descontrolada inversión non priorizada
non recollido con arreglo as necesidades prioritarias, xa dixen porque foi, por exemplo, as aceras peoñáns, os sitios, a canterillada nos lados, en fin. Entón, hai moitos cartos aquí tirados que van a fondos propios, van a resolver os problemas a outros organismos. E por qué? Porque é unha falta de gestión clara por parte do goberno, o alcalde, porque eu ofrecí un alcalde moitas veces que me estaba aí, pero dixo particularmente moitas veces, despachei con ele 2 días a semana, que me ofrecín para ir aos organismos. Sei como se fai e quería facerse, sacar estes proxectos. Como es que, vamos a ver, ten dúda da necesidade estas obras. Non podes votar a favor, porque claro, vos propuxetes unha cousa, non te importa, tirades a caixa de fondos propios. Ten dúda de que, por exemplo, vou poñer un exemplo, non se necesitaba esa avenida a Cabo de Cruz, que era unha carreteriña estreita, que morreron 10 anos atropellos mortais, e outros sin ser mortais. 10 mortos aí. O último vino eu. Ten dúda de que era necesario eso. Por eso non o fixen con fondos municipais. Aquí eu fixen. E quero dicir eu que na carretera de Educación a da Xunta de Galicia, primeiro, hai que demostrar que se fixe un proxecto que se lle solicitou, que se foi aos organismos e que se conseguiu. E se non se conseguiu, ven ao pleno e se dice imposible. Vamos poñernos de acordo todos e reclamarlle a estes organismos que arreglen a seguridade diaria onde eles pasan. Pero iso non se fixo. Tampouco o alcalde aceptou. Eu sei que sobro aquí para todo, xa sei, porque as miñas propuestas, como se acabara de chegar, non tivera experiencia nisto, eu estou de acordo que hai que facer as aceras de Barraña, hai que facer as de Cespón, claro que estou de acordo, que non vou estar, porque estou con outras parecidas. Pero o que quero é que as faja quen lle corresponde, e para iso hai que gestionar desde o Concello. Se eu fixera así, non había ninguna cousa aquí, Boiro seguiría coa calle principal. Me entendedes, compañeros de corporación? A ver se somos un poquinho máis positivos e centramos, porque se vai haber gobernos así, que só saben gastar os fondos que lle corresponden á caixa municipal, porque isto é o plan da Diputación, cada un defende o seu partido. Eu defendo o partido dos ciudadanos de Boiro. Tamén vos defendedes os ciudadanos de Boiro, pero a través, se non hai máis que ver as intervencións. Eu sempre cheguei de acordo con todos. Sempre. Sempre tuve maioría, porque sin maioría non se pudo, incluso 105 concejales tuve maioría, consegui. Andaba atrás de concejal, falaba con eles. A mí nadie me consultou por este asunto. Os que debían de ser afins a min, o alcalde, que estuvo axudando e ofrecéndome delante da media. Rechazou. Por qué? Aquí hai celos ou irresponsabilidade. Algunas cousas hai. O que non pode ser é que distraíamos as nosas capacidades inversoras nas cousas que lle corresponden a outros organismos. Ese é o que se chama gestión. Porque nós sí que pagamos impuestos de Cespón, os de Goiás e de todos os lados. Pero algúns quedan sin nada. Además pagan os impuestos. Pero hai outros impuestos que pagamos a administracións de arriba, a Xunta, a Hacienda, a todos esa administración central, que teñen que retornar parte aquí, outra vez para Boiro. E iso que non que pode facer? O alcalde, noso representante, que ademais temos que apoiar para que o faga así. Pero se nos damos con o alcalde, que conta milongas e non me acorda os tratos que fixemos, pois entonces, creo que isto non é legítimo dereito e deben de saber os ciudadanos que foi así. E, desde logo, con todos os respetos a vos, cada un que vote o queira, desde logo, non vou a votar. E non podo dicir iso, Boiro, son o único concejal que hai, como hai outros, pero vou dicir isto por unha cuestión de conciencia. Non é por facerlle a puñeta a nadie. É por unha cuestión de conciencia. Hai que ter algunhas conviccións, e non porque vai andar un caramelo, que ali, puxo, hai que facer aquí, non me importa, que gasta, eu quero que eu prometido. Vale, bueno, así, xogamos a billarda. Eu, calle nos ollos, a billarda, calle nos ollos aos propios ciudadanos que lle caen. Estamos gastando, estamos dicindo que non hai cartos.
E non hai cartos, porque non queremos aforrar o que hai a invertir o que hai. Non que nos corresponde a nós. Non que lle corresponde aos outros organismos. E o goberno anterior fixe un muro descomunal ali, en Lampón, que está ben, pero iso tiña que pagar a Xunta de Galicia, que o fixo noutros lados. E invertiu ali planos de diputación. Xa digo, os planos de diputación, sea o alcalde que sea, sempre un plano de diputación. Sempre o son. Da dereita, da esquerda, un color, do outro. Porque están clasificados matemáticamente para que sean distribuídos en función do rural a máis do número de habitantes. Eso foi con todos os presidentes da Diputación. Valentín Formoso me parece un gran presidente, Luís, pero eso non quere dicir que un seades vos. Entendedes? Porque ainda levamos vai para 2 anos. Estuve 2 veces con el, que a vos diante, que apoia a carretera de Saltiño, o proxecto que fan eles, que pagan eles, a Diputación, ese sí que estaba, o proxecto que pagan eles, dali a ver, para descongestionar o centro de Boiro. Ainda non deche ninguna razón de como está eso. Claro, a ver, vamos a facerlo con fondo, mas ou abandonar. Se o que prometeu o presidente, estou seguro que o quere cumprir. Se o que prometeu o presidente non collede máis ansia, que non costa nada, é unha gran solución, que se pode esperar? Que pode esperar? Sinceramente, non quero ofender a nadie, non quero enemistarme con nadie, pero o que quero é que, hombre, algo sobreiro, e non é para coller a celarse de min, da miña proposta. Tuve 1 ano e medio sin salir na prensa para nada, alcalde. Estuve axudando. Tin que publicaron eso, dicen, farán, pero non fixeron. Hai unha cousa que non puxeron no boletín, porque eu conseguí eu. O aparcamento de aí da baixo da mancomunidade é o outro tanto ali, a pegada da Constitución, Camiño de Revelar. Que non preguntei varias veces, por que non tomades posesión? Puxeron máis pegas aos donos, pois sabedes canto costa iso? 5.000 euros ao ano os 2 aparcamentos. 5.000. Sabedes canto costa este que está aquí ao lado de 60 coches? E o outro é por 150. Pois costa 2.400 ao mes. Ao ano, 28.800. E aos 4 anos que terá concedido, irregularmente, 4 anos, 100 e pico mil euros. Sabedes canto costa este para 150, non para 60. 20.000 euros. Entendedes? Este, 20.000 euros e este, 115.000 euros. Entendedes? Eso non. É que este os cartos nosos, claro, é que houve empresarios moi bons, que creceron, a todos crecemos. Pero eu estou ben seguro que se fixeran nas súas empresas, e na nosa casa, o mismo que facemos aquí, seríamos, vamos a los aí tirando, pero nin a calle máis, e tal, non me extraña, porque os fondos se van onde van, mal gastados. Se gestiona, entón é así. Exito moito, pero é a primeira vez que vou abstenerme. Por qué? Porque xa está de acordo, xa a ver se facedes un pacto, de coñecer a vez, e gobernades xuntos, e facedes maioría absoluta, que o que fai falta, porque todo o que ha feito un Boiro foi aprobado sempre por maioría absoluta, tendo a maioría ou non tendo, con delegacións na oposición. Ainda tiñeu maioría, a delles a oposición, tiñan representación, e tamén probaban as existencias como demais. E cando tiña 5 concejales, que me votou un da Alianza Popular, 2 da Alianza Popular, 2 do PSE, o primeiro alcalde da Alianza Popular, e o segundo era do Partido Comunista. Pero que é isto? É que tiene que ser a nivel local así, se debe ser a nivel nacional. De que estamos falando aquí? De facer ben as cousas, salvar a economía en favor dos ciudadanos. Pois aquí van centos de miles de euros, non nos corresponden a nós. E facíalle falta a hostelería en moitas familias que están en desuso. Pero iso pasa como a cantidad de colegios que hai por aí, viviendas cerradas, e xente sin vivienda que lle embargaron. E aquí non se toma unha decisión. Tomamos unha vez un acuerdo de viviendas sociales e non se supo máis nada. Acuerdos aquí
non son cumplidos, porque eu teño aquí unha relación do que puxemos aquí, a residencia. Presentei unha moción para terse alternativa, aprobámosla casi todos. Pois eso non foi trasladado. Outra de melloras no centro de salud. Eso non foi trasladado ao organismo correspondiente. É menos ir ali a ver, a arrancar eso. Así non se vamos a ninguna parte, eu sinto moito. Eu quixera que houbera outro estilo nos gobernos de Boiro, porque tamén eu teño xa uns anos, pero teño fillos, teño netos, e os demais tamén teño fillos e netos, e non gustaría, creo que todos nos gustaría que todos quedaran moi mellor, que tuviéramos outro modelo. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Moitas gracias. Damos a palabra á señora Dores Torrado. Sí. Sí, pois coherencia é precisamente cando un vota e actúa en función dos compromisos que adquire ca cidadanía de Boiro, non? E o noso grupo adquireu un compromiso ca cidadanía de Boiro cando investiu a Martiño como alcalde. Nos noso día non demos un cheque en branco, nos deu seu día, cando favorecemos un cambio de goberno en Boiro, o fixemos con obxectivos claros, o fixemos cunhas propostas claras, firmado, con luz, con taquígrafos e pedindo exclusivamente unhas actuacións e uns proxectos que nos parecían prioritarios para executar nesta legislatura. E, como vos sabedes, e o levo demostrado neste ano e medio, cando teño que ser crítica co goberno, son moi crítica. Sou a primeira máis crítica cando se desvía daquelo que considero que é prioritario e daquelo que acordou co noso grupo. Pero tamén teño que dicir que cando se axusta ao acordado con nós, como neste caso, con actuacións como as que acabo de enumerar, como esa actuación do Plan de Mobilidade do Casco Urbano de Boiro, coa saída do tráfico pesado do Casco Urbano de Boiro, que en concreto o tema da glorieta fomos o único grupo político que levábamos no programa electoral, coas beirarrúas que levamos anos e anos pelexando para que se poñan en funcionamento, que se construan no lugar de Quinteiro e de Ferreiros, pois a verdade non pode ser de outro xeito e a coherencia é apoiar este plan, non? Porque evidentemente nos sentimos responsables da gestión municipal no sentido de que depositamos a confianza nun proxecto distinto ao que había na anterior legislatura. E nese sentido, nós, cando sexa así, apoiaremos as propostas que vayan no camiño marcado e que lle exiximos no momento da investidura desta legislatura municipal. Pero dito isto, como xa dicía na primeira intervención, é un sí, pero como non pode ser de outro xeito no noso grupo e en Dores Torrado, un sí crítico, por suposto. Un sí crítico dicindo que acaba de escoitar o teniente de alcalde falando de Valentín Formoso, pois, oye, mira, pois hai que recordarlle que tamén temos outra carretera que é a estrada de Noi a Boiro, pois que necesita unha actuación importante por parte da Diputación Provincial. Centren tamén os esforzos nesa liña a hora de exixir a Diputación Provincial esas actuacións. Tamén teño que dicir, xa que estamos falando do entorno do Pazo de Joiáns e que próximamente, bueno, pois nos próximos anos poderemos disfrutar do Pazo de Joiáns, algo do que levamos traballando moitos anos por parte do noso grupo. Tamén dicirlle á Xunta de Galicia que os accesos tamén ao Pazo de Joiáns, as beirarrúas da estrada comarcal, bueno, pois que se aproveite para facerlle unha mellora nese entorno, porque a medida de que o Pazo se poda visitar vai haber moitas persoas que vayan do casco urbano ao propio Pazo de Joiáns e haberá que facer a cometer actuacións nese campo, ir á Consellería de Política Territorial a exixir que acometan este tipo de actuacións, pero tamén outra moi importante, a Consellería de Medio Ambiente. Está moi ben recuperar ou a facilitar as pasarelas polo Pazo de Joiáns, pero hai que eliminar todos os verquidos
do propio río do propio río Coroño. Polo tanto, aí tamén temos outros deberes que ten que acometer o goberno municipal para exixir que se actúe neste ámbito. Por iso, como decía eu, vamos a apoiar a proposta, un sí crítico, pensando que existen moitas cuestións que seguiremos exixindo como grupo que facilitou a investidura de Martiño para ser alcalde estes 4 anos, pero que, dende logo, cando é algo que levamos exixindo, demandando dende o noso grupo, pois, por suposto, non pode ser outro xeito apoialo, e despois estaremos moi pendientes tamén de que executen esas actuacións da forma o máis dilixente posible para que, evidentemente, estas obras den o servicio que deben dar aos veciños e as veciñas do noso concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente, moi breve, quería recordar que o reparto do POS da Deputación, do Plan de Obras e Servicios, con eses criterios precisamente obxectivos, ecuánimos, atendendo a criterios poboacionais, é un acordo de goberno de coalición da Deputación do PSOE co BNG xa da anterior legislatura e non é unha idea do presidente Formoso, tal como dixo o señor Ruiz. Simplemente recordar que é un acordo de goberno do bloque co PSOE xa da anterior legislatura. En canto ao proxecto das beirarrúas da Avenida de Barraña, que recollen un tramo de carril bici, dicir que estamos, parecenos ben, estamos a favor de que se contemple esa parte do carril bici nesa actuación, con todo, hasta a parte que vai hasta a Rúa Vimieiro, hasta o cruce, parecenos moi escaso, e entón o que animamos ao goberno a que siga traballando en que os carriles bicis ou plataformas únicas, como se chaman agora, porque non solamente son un carril bici para tomar como un aspecto lúdico, senón como unha alternativa real de mobilidade, pois sexa unha realidade en todo o noso concello que ese carril bici chegue, ou esa plataforma única chegue hasta o Cabo da Cruz, que una o centro de Boiro con os núcleos importantes de poboación, Abanqueiros, Carabote, todos, xa digo, que sexa a nivel de todo o conxunto do noso concello unha alternativa real de mobilidade e non se quede precisamente en carriles bici anecdóticos que van dun tramiño a outro e que ao final simplemente recollen o aspecto lúdico desa mobilidade. Grazas. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nada, simplemente comentar algo no que se ten dito aquí por parte dos concelleiros, concretamente, bueno, comentarle ao señor Velo que este plan de obras nace co espírito de dar autonomía ás entidades locais. Eu dixen ao principio na miña intervención que se iba a dotar este POS ao Concello de Boiro de 1.200.000 euros. Antigamente, efectivamente, había que andar pola Diputación e máis pola Xunta reclamando aquelas obras que se pretendían acometer en cada concello. Hoxe en día, por parte da Diputación, alo menos, temos a sorte de dotar cunha importante cantidade de cartos ao plan de obras e servicios e poder decidir nós que obras acometemos e onde as acometemos para poder solucionar os problemas dos veciños sin ter que irlle a petar a Coruña para que non las veñan a arreglar eles. En cuanto á rotonda na Avenida da Constitución e aos trailers, bueno, os informes técnicos, tanto dos técnicos municipais como da policía, indican que sí se pode acometer. Para que nos fagamos unha idea, o espacio que contempla a actuación é máis ou menos o mismo que ten a rotonda da Avenida de Compostela, para que nos situemos un pouco en cuanto ás medidas. Máis ou menos esas son as medidas de unha zona e da outra, e os informes, como digo, técnicos indican que podemos leválo a cabo. Non pretendemos que as prioridades do goberno sexan as prioridades de todos os grupos, parecenos absurdo esa pretensión, nin creo que fósemos capaces de poñernos todos de acordo para saber cales son todos nos puxéramos de acordo para tomar conciencia de cales eran as obras máis prioritarias, non? Cada un temos a nosa forma de ver a realidade
e esta é a proposta que nós traemos aquí, con toda a humildade. A carretera de Berres, que comentaba a compañeira de Boiro Novo e máis o señor Velo, que xa falou co presidente, bueno, estamos traballando en iso, vale? Non nos esquecemos, iso foi tamén un dos proxectos que nos levamos no noso programa electoral e, bueno, ata hoxe todo sigue polo cauce que ten que seguir para que esa obra sala adiante. O señor Velo queixase de que non contamos con el e na mesma frase aproveita para decir que gracias a él temos os aparcadoiros da Rotonda da Mancomunidade e da Unidade de Constitución. En fin, eu cando sea grande quero ser como o señor Velo. Evidentemente que con este POS non se pode acometer todas as necesidades, sempre haberá necesidades en saneamento, en viais, como digo, este ano temos un ano de choiva e temos moitos viais afectados e hai que, igual nos próximos meses, tomar conciencia de intentar solventar un pouco esa papeleta. Sempre haberá cousas que facer, pero, bueno, evidentemente, un POS, os cartos que nos manda a Diputación durante un ano para un POS, é imposible que solventen todos os problemas, non? Bueno, sempre haberá traballo que facer e nós estaremos encantados de poder sacalo para adiante. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz, que ten a palabra. Bueno, boas noites a todos. Evidentemente, estamos ante un POS. O POS supón obras para veciños. As obras todas son benvidas, pero é evidente que, polo que temos, por esta proposta que temos do goberno, é un mal POS, é un POS mal xestionado, mal configurado, mal conformado, feito á presa e sin pensar. O primeiro, mellora do estuario do río Coruño. Iso é un proxecto do 2018 que estaba presentado no POS correspondiente para o 2019. Actuación que foi desestimada, non feita, e, polo tanto, se perdeu esa financiación por parte da Diputación, que pagaba o 100%. Desestimada por este goberno. Non había un problema de recursos. Polo tanto, como ben decía, apuntaba o señor Carlos, pero un ano de retraso, 204.000 euros que podían ser repartidos entre núcleos das distintas parroquias que en estes momentos, en este POS, hai moitísimas ausencias de moitísimos núcleos e moitísimas parroquias. Pois con esos 204.000 euros podíamos facer moito máis. Se nós, cando chegamos ao goberno, quedaron os POS, obras, as fixemos inmediatamente. Peor estado económico do que collemos nós. Con 22 millóns de deuda non colle nadie na historia de hoxe. Ora, se uns teñen 3 ou 4, tal e cual, pois xa se asusta. Non é xestión. Por lo tanto, ese primeiro defecto, 204.000 euros perdidos. E deixamos o POS, este estuario do río Coruño, con licencia de costas, permiso de patrimonio, aguas de Galicia, etc. Esponxado, obras na patela. Señora Dolores, para chegar ao Pazo de Goiáns, 1 millón da Xunta, 100.000 euros cada ano para o Pazo de Goiáns a coste e interés cero. Obras na patela, que é o que o señor alcalde, pero 204.000 euros para ter obras na patela para chegar ás eleccións próximas. Pazo de Goiáns, retraso. Club de Remo, retraso. Pazo de Goiáns, Club de Remo, licitado, contratado, presupuestado por o Partido Popular. Non temos presupuestos aínda desde o 2019. Estamos no 2021. Outra obra de mala xestión. Moi ben, eu quero que se fagan as aceras. Pero aquí hai que mirar por o peto. Di ustedes que non teñen cartos, pois parece que lles sobran e que teñen un peto moi abundante. Aceras de Cespón a Quinteiro. É competencia exclusiva da Diputación da Coruña, que teria que facer cos fondos propios que dedica a Diputación ás súas estradas, tal como a de Boiro Noia, non? Ou como outras, ou como a de Cabo de Cruz. Iso ten que facer a Diputación con fondos, non con fondos para os concellos, que é o POS, para destinar ao rural.
Vale, aí perdemos 352.000 euros en xestión. Que tía que aportar o 100% a Diputación nos seus propios plans provinciais. E nós eses 352.000 dedicalos a máis obras no rural. E me vai a entender despois cando lle digo o número. 352 máis 204, 1 millón, máis de medio millón de euros de 1,5 millón. O 33,33% do POS desaproveitado. Seguramente que o 33%, a terceira parte dun POS, bueno, incluindo as outras axudas que hai, 80.000 máis outros servicios, parece ao mellor unha cifra baladí, pero é mala xestión. Non saben conducir o Concello. E lle vou dicir máis, mira, inxusto, insolidario co rural. Non vertebra a cohesión urbano co rural, nin cas parroquias. Hai un abandono. Si, levan algunhas sobrinhas, as vou dicir tamén eu, tamén as dixo vostede. Como xo, nada. Home, seguramente porque nós de todo nos quedou mellor un camiño ou dous, vale. Movimenta Facenda, nada. Rural de Lampón, unha obra na mina. Rural de Lampón, Montaña, Montañó, Escobias, Piñeiro, bueno, Mosquete, que pertenece a Boiro, etcétera, etcétera, nada. E así, co resto das parroquias. Sí, levamos unha pincelada en 3 ou 4 parroquias. Eso non é xestionar. Eso non é... POS anterior. En esta relación, que temos nós, que é a relación do POS, que fixamos no 2018 para o 2019, o Grupo do Partido Popular, é que vostedes non foron capaces a completar e perderon axudas. Se eso se chama xestionar. Perder cartos 100% a fondo perdido que veña Dios e o vexa. Se nós o fixamos, eu di un exalcalde que o fixo, que colleu pós do goberno anterior e o fixo íntegramente no primeiro momento, desde o primeiro minuto, como ten que ser institucionalmente e non mirando para os intereses das eleccións do 2023. Iso non é pensar nos vecinos. 25 actuacións aquí. En distintas parroquias e tocamos todas as parroquias. E no voso levades 11 obras. 11. 25 contra 11. Hasta a diferencia. Menos 14 é maior que o que isto desaporta. Díganme vostedes que podían facer pois 20, 18, 17, ou 10 ou 12, como facía o anterior goberno bipartito ou tripartito. Eso é un mal pós, eso é unha mala xestión, eso non é saber conducir o Concello. Demostra que é un goberno que non sabe. E non sabe, e xestiona ben, señora Dolores, señor Luz do BNG, porque vostedes os tenen aí. Non xogar co Partido Popular. O Partido Popular vai ser institucional. Institucional por os vecinos. Teñen líos. Teñen líos porque vos sois cómplices de estar este goberno aí. Maniobras axustas. A rotonda. Eu a rotonda facedia, pero non vexo a súa eficacia ni a súa eficiencia, pero sí, ao mellor podemos ver outra cousa, unha rotonda, que xa veremos. Xa veremos. E despois, un pouco máis teño que criticar, porque, sí, leva unha pincelada en Carregueiros, non podo votar en contra, leva unha pincelada no Currillo, en Boiro, non podo votar en contra, na parroquia de Lampón leva unha pequena actuación na mina, non podo votar en contra, en Bealo, unha pequena actuación en Loimar, as beiras rúas da Vía da Constitución, no casco urbano, mellora enerxética non podo votar en contra, no Ceiro do Castro, seguridade vial non podemos votar en contra, acceso a eses servicios a pé de mañá non podemos votar en contra, e menos o noso proxecto do Pazo de Goiás, que xa teria que estar feita e inaugurada. E as aceiras de Beirarrúas de Cespón e Quinteiro. Evidentemente, isto que estou falando de que sendo un fondos propios da Diputación e pós, eso non van a entender os concellos, evidentemente nos vamos a votar a favor dos vecinos necesitados en este pós.
non pola xestión do goberno, nin porque estén impulsados polo BNG, nin por Boiro Novo, nin por o goberno. Polos veciños, evidentemente hai que votar, hai que facer de tripas corazón, evidentemente vamos a ser institucionales cos veciños. E para resumilo, termino como empezo. Cartos tirados, 500 e pico mil euros, mal pos, mal xestionado, mal configurado, mal conformado, feito á presa e se me descoido á última hora, porque as negociacións son as negociacións, leva tempo, e despois os arquitectos a correr, a levar proxectos do anterior goberno, etc. etc. En resumen, el gobierno no sabe. El gobierno es un gobierno escapista. La culpa es del anterior gobierno, no hay dinero. Señor Martiño, non lle quería si está así como está en estos momentos, sí, moi sonriente, con 22 millóns de euros de deuda, como chegamos nós, 12 millóns e medio a bancos e 10 a proveedores, non sei que faría. Se está xa medio moribundo en estes momentos por as presións e a movida esta destes últimos meses, pois bueno, o diñeiro sobra, vanlle a salir por as ventanas. O que é liquidez? Porque a liquidez, deuda, etc., non sei se o entenderán. Eu creo que non, porque a súa incapacidade demostra que non teñen. E non saben o que teñen entre as mans, non saben a día de hoxe o que teñen entre as mans. Non saben dirixir o Concello e non saben facer co diñeiro. En resumida, señor Martiño, non sabe conducir o Concello. Moitas gracias, señor Dieste. Se lle parece, vamos a pasar a votación. Vamos a facer o mismo sistema que do último pleno. Si, por favor, cando votemos, manteñen un pouquiño para facer o recuento. Bueno, pois vamos, votos a favor. Votos a favor. Eh, 13 votos a favor, votos en contra, abstencións, non me salen as contas. Alcalde, disculpe, hubo 14 votos a favor. Ah, vale, perfecto. Vale, entonces 14 votos a favor, 0 en contra e 2 abstencións. Moitas gracias a todos. Pasamos ao punto número 3, expediente 5777/2020, subvención pos adicional 1/2021, gastos sociais extraordinarios. Empezamos na primeira ronda. Señor Carlos Muñiz. ¿No? Señor Velo, primeira ronda. Pulse, señor. Ahora, señor Velo, xa pode falar, No, volveu a pulsar, ten que pulsar outra vez. Aí está, xa pode falar. Gracias. Paso este turno. Vale, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Vale. Señora Suárez. Señora Suárez, sí, ten a palabra. Bueno, eu xa enlacei antes a miña intervención porque, bueno, falaba xa das obras que contempla tanto o POS como o POS complementario. Simplemente recalcar a necesidade de que veñan eses cartos para destinar ao reforzo dos recursos e a ampliación dos servicios sociais que nos tempos en que estamos de crise sanitaria e pola que estamos pasando todos, pois é máis necesario que nunca. Entón, simplemente reiterar eso e anunciar o noso voto favorable novamente. Gracias. Gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Vou tamén facer unha pequena explicación deste POS Plus adicional 1, que ven derivado da actual situación de alerta sanitaria por pandemia vírica, que provoca, como estamos a ver cada vez con máis claridade, unha situación de crise económica. A Deputación da Coruña proponse aos concellos da provincia participar nunha liña de subvencións dotada con 14 millóns de euros en este caso e adicada directamente a gastos sociais extraordinarios e derivados, como decía, da actual situación.
Dende o Concello de Boiro propoñemos participar en este fondo e facémolo cunha proposta que emana do traballo dos departamentos de Servicios Sociais e Educación do Concello de Boiro que conxuntamente elaboran unha proposta para adicar esta achega que nos propoñen dende a Diputación. Esta proposta conxunta contempla as seguintes liñas de actuación. Ampliar e dotar as partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás persoas con diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero con baixos ou nulos ingresos económicos mediante axudas económicas para asegurar a cobertura de necesidades básicas como poden ser vivenda, alimentación, electricidade, gastos médicos ou farmacéuticos, transporte e etc. que favorezan a súa integración. Esta liña proponse adicar un total de 26.343 euros. Axudas ás familias para gastos que faciliten a escolarización, material informático, acceso aos medios digitais, etc. Liña dotada con 15.000 euros. Ampliar o servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades, así como outros de análoga natureza que se presten nos domicilios das persoas demandantes, como poidan ser rehabilitación, peluquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. Liña esta que se dota con 113.689 euros. Reforzo dos servicios e axudas económicas para respiro de familias e medidas de conciliación, dotado con 10.000 euros. Reforzo dos dispositivos e axudas económicas de atención a persoas sen fogar, liña dotada con 5.000 euros. Adquisición de medios de prevención EPIs destinados aos profesionais dos servicios sociais e persoas usuarias dos programas que non conten con medios para adquirir os mesmos, liña dotada con 5.000 euros. Outras medidas que os servicios sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urxentes para atender a persoas especialmente vulnerables, partida que se financia con 10.000 euros. E por último, e para poder pôr en marcha todas estas liñas de actuación sin que eso signifique unha merma na atención que se está a levar a cabo a día de hoxe por parte do Departamento de Servicios Sociais, proponse o reforzo de persoal técnico e administrativo adscrito a este departamento. Isto é, como decía, a proposta que se nos fai chegar dentro do Departamento de Servicios Sociais e Educación para a creación destas novas liñas de subvención con cargo a este POS Plus adicional 1 que se nos ofrece dende a Deputación da Coruña. Solicito, por tanto, o voto favorable a esta proposta por parte dos distintos grupos municipais e así poder poñelas en marcha o máis axiña posible. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, evidentemente, eu aquí nesto que teño aquí non vexo a palabra COVID por ningún lado, pero é evidente que nesto do COVID nos, xa vamos, me acabo de decir, hai que ser institucionales, e o primeiro é a xente. Se reforzo de persoal, diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión social, vítimas de violencia, axudas ás familias para gastos, outro tipo de carga. É evidente que todas as persoas, no contexto en que estamos, vai cada vez máis paro, máis pobreza, máis xente necesitada. É evidente que temos que é unha ampliación de fondos ou unha asignación de fondos para todas estas necesidades que sempre se fixo nos servicios sociales, aparte que tamén se vai a reforzar o personal por 218.000 euros. Podía ser a mellor incluso facer algo de demagoxia. Nos vamos a escapar da demagoxia, é evidente. Eu, se me di a secretaria que ia aparecer a palabra COVID, pois o digo. Pero eu sei que indirectamente isto vai para o COVID e directamente tamén vai para o COVID. Nos vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Dieste. Empezamos co segundo turno de intervencións. Señor Carlos Muñiz, ten a palabra. Presidente. Bueno, en algún momento nos dixemos que un concello que non atende primeiramente as persoas con menos recursos, as clases ou as persoas, familias, incluso máis desfavorecidas, e se preocupa de que non se queden descolgados, pois, desde logo, un concello non está facendo ben as cousas. Cando falo concello, refírome á corporación. Entón, desde logo, non temos nada que obxectar e o que desde
desde logo, nos gustaría creer que transcurrido algún tempo as cousas melloren, porque desde logo cabe a posibilidade de que os fondos que destinamos hoxe ao pos principal non teñan que ser necesarios en este pos un adicional a futuro, porque desde logo as cousas pintan bastante mal. Pero bueno, por coherencia, porque creemos que en ningún caso debe ser, en fin, demorada ese tipo de actuacións e de coberturas sociais por parte do Concello, nos vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Carlos. Señor Velo, ten a palabra. Ten que pulsar, señor Velo. Pulse que non se lle escoita. Ahora sí. Por supuesto que vou votar a favor, porque eu teño que dicir que son sensible coas cousas sociales, porque se fundaron os servicios sociales cando fui alcalde. Entonces, quero seguir esa línea. E todo o que se invirta aquí é pouco, porque en isto vai pasar como no plan, non quixeres mover unha coma, e ver se queredes recoller, xa que voto a favor, se queredes recoller, que se habiliten viviendas que están aí abandonadas, escuelas abandonadas, para alguna persona que en servicios sociales ten que informar que o necesite. Eso tamén é un servicio social. A vivenda é un servicio social tamén. Entón, se hai alguén que este na calle ou en mal estado, temos un montón de viviendas, casi 2 dúcias de viviendas desocupadas. Jardín, colegios por fora, mesma a Cruz Roxa que non está cumplindo a función porque fui, e, en fin, hai moito, incluso a colonia infantil. Hai que botar a man a xente, porque se trata de xente. Os ciudadanos que nos votan son xente. Non está moi necesitado. Así que anuncio o voto a favor. E non digo que é Iceboiro, pero, bueno, xa sabedes que son Iceboiro. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Sí, pois, a ver, neste caso, nesta proposta, non se tuvo en conta o noso grupo a hora de elaborar a proposta a traer ao pleno. En xeral, este tipo de proxectos que veñen da Diputación veñen basicamente a financiar o que é o gasto corrente ordinario en este caso, dos servicios sociais. Non hai moito máis marxen que, de algún xeito, reforzar o apoio económico aos servicios sociais. Pero sí que lamento o mellor que dentro das distintas partidas que ustedes escollen a hora de repartir estos fondos que veñen a suplementar o funcionamento dos servicios sociais do Concello, que non se tivera en conta as propostas dos grupos ou cando menos daqueles que temos a obriga directa de fiscalizalos por haber depositado en ustedes a confianza de gobernar estes 4 anos. Así pois, por exemplo, podíamos estar máis ou menos a favor do distinto reparto que fan, entre si nós primaríamos máis o reforzo das familias, da conciliación familiar, o reforzo do apoio ás necesidades en material escolar debidos a consecuencia co funcionamento, neste caso, da teleformación para aquelas familias máis necesitadas que non tiveran acceso a ese tipo de recursos e que hoxe en día é imprescindible por razóns obvias de funcionamento actualmente dos centros educativos. Ademais, creo que lamentamos neste caso que nós no ano 2019 e mesmo antes de chegar a pandemia, xa nunha das mocións que levamos ao pleno, insistíamos en crear unha bolsa deste tipo, unha bolsa de axudas para material escolar, para poder facilitar a aquelas persoas con menos recursos acceder a este tipo de apoio económico cunha finalidade educativa
que, por certo, conseguiu o voto favorable de todas as forzas políticas do Concello, excepto do Partido Socialista, sorprendentemente, e ora vexa como, efectivamente, a Diputación Provincial pon o seu énfasis precisamente en primar aqueles apoio deste tipo de subvencións para ferramentas educativas para as persoas que están en risco de exclusión social ou que teñen menos recursos, efectivamente, porque se vía claramente da necesidade de apoiar desde a Administración este tipo de ferramentas para as persoas máis necesitadas, pero como evidentemente non somos dogmáticos nese sentido, nin facemos revanchas en canto ao que nos votaron ustedes en contra nun momento e o que votar agora, como xa decía, o noso voto sempre é coherente e atendendo, pois, a necesidades da familia, en este caso, a necesidades dos servicios sociais, pois non imos votar en contra do proxecto, porque de algún xeito pois sabemos que directo ou indirectamente axudaría este plan, aínda que sea que veña porque lle corresponde por número de habitantes, aínda que sexa sin haber facilitado ou deixadnos participar no mesmo, incluso aínda que sea a veces pois sin o consenso que creo que debera de haber para este tipo de proxectos. Non imos votar en contra do mesmo porque entendemos que non podemos tampouco desperdiciar 200 e pico mil euros, pero recordar do que ven destinado para sufragar este gasto corrente dos concellos en materia de servicios sociais. Gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra? No? Vale, señor Ruiz. Sí, gracias, señor presidente. Simplemente reiterar que as liñas a subvencionar son as que son, emanan das bases da Diputación da Coruña, e reiterar tamén o traballo feito tanto polos departamentos de Servicios Sociais e de Educación do Concello de Boiro e dos seus técnicos, que son os que indicaron cales eran as liñas que entendían máis necesarias á hora de repartir un pouco os cartos que se nos fai a chega dentro da Diputación. Agradecerle o traballo aos técnicos e indicar que, bueno, que non é unha decisión política, en la que detrás de todo hai unha decisión política. Bueno, hai un traballo feito polos distintos departamentos durante estes últimos meses para chegar á conclusión de que estas eran as liñas que, polos coñecementos que eles teñen e as necesidades que eles coñecen da sociedade do noso Concello, pois son as que entenderon que deberían de estar de primar e de aparecer como unha subvención en este programa. Nada máis. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Segunda intervención. Quere intervir? Nós non queremos a palabra, creo que está todo clarísimo. Perfecto. Moi ben, pois se les parece vamos a proceder á votación. O mismo sistema que utilizamos antes, espero desta vez contar ben. Votos a favor. ...16 votos. Votos contra 0 e abstencións 0. Pois nada, pois moitas gracias, boas noites e hasta a próxima. Gracias. Boas noites e hasta a próxima. Exactamente, gracias. Hasta luego.